Chámome Nelson Mandela. Son o primeiro acusado. Non digo que non planificase a sabotaxe. Non a preparei nunha arroutada desasisada, nin porque teña algunha simpatía pola violencia. Aquí a cuestión é que 50 anos de pacifismo reverteron no pobo africano cada día máis e máis e amparándose nunha legislación represiva, nunha perda continuada de dereitos. Os africanos queremos un lugar xusto no conxunto de Suráfrica. Queremos os mesmos dereitos políticos, unha persoa, un voto. Entregueime en corpo e alma a esta loita do pobo africano. Loitei con teimosía contra a dominación branca. Loitei con teimosía contra a dominación negra. E abracei o ideal dunha sociedade democrática e libre, en que todas as persoas convivisen en armonía e con igualdade de oportunidades. É un ideal que espero chegar a alcanzar en vida. Mais, se fose necesario, é un ideal polo que estaría disposto a morrer. Antes de que o xuíz aplique a pena máxima, haberá unha formalidade. Vaille preguntar ao primeiro acusado. Nelson, ten algún motivo que alegar en contra de que se dita condena? Entón contestamos... Non teño máis nada que engadir. Vai nos prexudicar na apelación. É que non penso apelar. Como que non? Xo temos falado. Adiante. De pé! Vou ditar o veredicto. Póñanse en pé os acusados. Declaro os acusados culpables de todos os cargos. Os acusados aduciron unha moralidade superior polos seus actos. En esencia, procuraron o sufrimento a mans dos que eles mesmos denominan os seus opresores. Pero eu non lles concederei tal satisfacción. Compre que o mundo vexa que somos un Estado de dereito e ata onde nos é posible temperamos a xustiza con benevolencia. E por iso decidín non aplicar a pena máxima. A sentenza que se dita para todos os acusados é a de cumprir cadea perpetua.